Continuando coa serie, imos coas abreviaturas. As abreviaturas son representacións reducidas de palabras ou de enunciados. É preferible que recollan varias letras da palabra en lugar de recoller só a inicial. Para abreviar século é mellor que poñamos sec que é simplemente o S. Poden formarse de varias maneiras. En primeiro lugar, por eliminación da parte final da palabra, como temos no caso de artigo, ou contraendo varias letras da palabra, como no caso de avenida, ou mesmo mediante o uso únicamente da primeira letra da palabra, como sucede con dom. Ao contrario que as siglas e os acrónimos, as abreviaturas debense ler sempre na forma completa. Mirade o exemplo que temos aí, nunca debería dicir VDE, senón sempre debo dicir a palabra completa, que neste caso é vostede. Adoitan escribirse con punto final ou cunha barra. No caso de apartado, pois o máis habitual é que o vexamos co punto final, máis rúa, ás veces, cando escribimos un enderezo, colocámoslo cunha barra detrás. Xeralmente, conservan as mayúsculas. Se reparades neste exemplo da abreviatura de despois de Cristo, como Cristo é unha palabra que escribimos con mayúscula, esa mayúscula consérvase na abreviatura. Tamén conservan a marca de feminino. Neste caso, tedes o exemplo de doutoras. E tamén o acento gráfico. Páxina é unha palabra esdrúxula, leva acento gráfico, polo tanto, a abreviatura a levaría. No mesmo caso está compañía, que o tedes aí. Xeralmente, as abreviaturas conservan a marca de plural, mais, cando a abreviatura consta dunha soa letra, o plural márcase duplicando esta. E o exemplo que tedes aí, que sucede con Alteza e Altezas. E con isto rematamos coas abreviaturas. Quédanos un vídeo que este sí vai ser moi curtiño.